Que grande noite esta. Un dos meus soños era reunir a artistas galegos, portugueses e africanos para homenaxear a figura do Zeca, que foi un pioneiro, un activista tamén nesa relación de irmandade alén Miño. Así que hoxe eu tamén quero render a miña homenaxe a partir dunha canción da que eu fixe unha versión dun tándem alucinante. Luís de Camões, Zeca Afonso, Verdes son os campos. Verdes son os campos da cor de limán, así son os ollos do meu corazón. Campo que ti estendes con verdura bela, ovellas que nela voso pasto tendes, hierbas vos mantendes que tras o verán, e eu das lembranzas do meu coração. Iso que comeis non son ervas, non, son grasas dos ollos do meu corazón. Verdes son os campos da cor de limán, así son os ollos do meu corazón. Campo que ti estendes con verdura bela, ovellas que nela voso pasto tendes, de ervas vos mantendes que tras o verán, e eu das lembranzas do meu corazón. Iso que comeis non son ervas, non, son grasas dos ollos do meu corazón. Hierbas vos mantendes que tras o verán, e eu das lembranzas do meu corazón. Iso que comeis non son ervas, non, son grasas dos ollos do meu corazón. Paulo Borges. Moitas grazas. Obrigada. Muchísimas gracias. O feito de ser galego pa el era importante, era un título para el, non? Era un gran amigo de Galicia e un especial amigo de Benedito e de outros, pero Benedito era un amigo moi, moi especial. Estaba rematando a mili en Madrid no ano 71 e entón alí conocín este disco, mo fixeron escoitar e cando oín o disco, digo, bueno, teño que ir conocer a esta persona porque detrás desta voz ten que haber un ser extraordinario, non? Um dia apareceu-nos em casa uma pessoa que era da Galiza, chamado Benedito, não é? Petamos na porta, chamamos por el, el quedou super extrañado, estuvo 2 horas preguntándonos, indagando, porque creía, pensaba que éramos pides, porque era o primeiro que se lle ocurre a calquera. E logo, ao cabo desas 2 horas nas que el nos estuvo sondeando, facendo preguntas comprometidas, pois ao final dice: "Ah, pero vosés son mesmo galegos da Galiza." O Zeca gostava muito do Arturo Reguera também, porque era uma pessoa com quem mantinha uma conversa acerca da tal cultura e da poesia galaico-portuguesa. Ten dito nunha entrevista en Madrid, non sei en que, unha revista daquelas que había, sí, Musicalísimo, unha desas, sí. A frase creo que era: "Galicia é a miña segunda patria." Eso é, sí. Galicia é a miña segunda patria. En Portugal xuzgábase ao Zeca por afinidades políticas. Como se sigue facendo? En Galicia xuzgouse como cantante, como músico. E a xente, ao marxen da simpatía que lle tiña política ou de outra índole, a xente o que lle encantaba era a súa música.